De orixe medieval, un sollo de forma oxival, a Ponte do Vao cruza o río Cobo en San Cibrao no concello de Cervo antes da súa desembocadura no mar Cantábrico. Cunha feitura que lembra a arquitectura romana e unha altura de 9,5 metros, a ponte destaca nunha zona de arboredo que se transformou en área de lecer. Atopámola a uns 500 metros do núcleo urbano de San Cibrao. Os peitorís da ponte semella que foron colocados ou renovados no século XIX, xa que as canteirías están unidas con grampas de ferro como na presa de Sargadelos. A súa última restauración foi no ano 1986. Por este lugar, que pertence á parroquia de Lieiro, pasan o Camiño Natural Ruta do Cantábrico e o coñecido como Sendeiro Azul. Nas inmediacións da Ponte do Vao, seguindo o leito do río Cobo, atopamos unha casa muíño en excelente estado de conservación.